Bueno, pois hoxe é un gran día para Ourense porque vamos a iniciar a maior obra civil que fixera nunca o Concello de Ourense na súa historia, non? Entón é realmente importante, non só por eso, por o tema dos números, sino que vamos facer a maior zona verde de Ourense, no casco urbán, que son 18.000 metros cuadrados, de o parque que chamamos Parque Canedo, que, bueno, técnicamente Parque Coto de Canedo, pero no futuro vai se chamar Parque Canedo, e vai incluir, pois, unha piscina unha piscina grande, que é casi como a de Oira, e aparte deso vai ter unha zona de xogos, parque infantil, os 18.000 metros de zona verde, e vai incluir un parking subterráneo de unhas 300 plazas que realmente é absolutamente clave. Cantas plazas son? 319. Cantas? 319. Son 319 plazas que realmente son vitales porque as que ten hoxe a estación de tren pois están normalmente sempre ocupadas por o tema de moitas queixas por tema dos coches de alquiler, vehículos de alquiler, todo eso, e o caso que non están dando servicios cidadáns. Con isto sería un servicio para o ponte tamén para a estación. Algo que vai cambiar, bueno, que vai mellorar a vía de Ourensán, especialmente do ponte, vai ser revalorizar totalmente a zona e realmente vai ser un auténtico antes e despois con este Parque Canedo que mellorará a nosa vida porque vai dar unha tremenda calidad de vida, o que sería, imagino, como hai moitas cidades as aforas nas urbanizacións que se fan unhas zonas verdes con piscinas onde hai certa calidad de vida para xente que non vive no centro, en moitas cidades grandes, e hoxe vamos a ter aquí en Ourense porque vamos a ter casi no centro e vamos a ter esa calidad de vida que hai moitas urbanizacións con esas piscinas e zonas verdes grandes, vai estar no centro, vai estar no corazón do puente e prácticamente no centro de Ourense, co cual vai ser algo tremendo que esperemos que este feito en ano e medio. Isto faise ca aportación de fondos propios do Concello de Ourense na maior parte e ten unha axuda por o tema de plan de mobilidade do que do parking que vamos a facer en torno a 500-600.000 euros do que a fondos europeos a través do Estado español. Por está que hoxe aquí connosco o señor subdelegado de Gobierno. Entonces a esta obra que vai costar en torno a 7.900.000 euros IVA incluído, pois dai vai facer unha aportación de 500-600.000 euros o que sería, repito, fondos europeos a través do Estado español, que además se suman a un paquete de medidas como despois nos vai a explicar o señor subdelegado. Así que nada, simplemente decir que hoxe realmente é un gran día para todos os ourensanos. Bueno, gracias, alcalde. Bueno, efectivamente, bons días a todos e a todas. Como di alcalde, este é un proxecto que se presentou ao Ministerio de Transporte e Mobilidade e que incluye tamén a reducción de emisións, zonas de reducción de emisións e creación e humanización de zonas de esparcemento nas cidades, non? Entonces é a segunda vez que o Concello de Ourense é beneficiario con estes proxectos do Ministerio, na convocatoria que se resolveu no 23 e xa no 22. No 22 houbera inversións para, entre outras cousas, os buses eléctricos. En este ano, 2023, a resolta no 2023, hai, ademais da inversión nese paquete de medidas, ademais da inversión nas áreas de aparcamento para este parque, pois hai tamén humanización de algunhas rúas ou solución para problemas de desnivel entre algunhas rúas en Ourense que teñen que ver coa instalación de mecanismos de facilitación da mobilidade, non? O Goberno de España ten claro que cando hai algún proxecto de interés para a humanización para a cidade de Ourense, invirte en proxectos de envergadura. Temos aí a estación, temos a chegada do tren de alta velocidade, 2.200.000 personas de tránsito durante o ano pasado, isto é un volume moi importante. Temos as melloras na comunicación por estrada, inversión no Museo Arqueolóxico, inversión na estación de San Francisco do centro de control da toda a zona de noroeste ferroviario. Son inversións de envergadura, transformadores, que é o que quere o Goberno. Por eso apoia, en este caso, a solicitude do proxecto do Concello de Ourense. Sí que me falta, e boto un pouco de menos, que para os ourensáns e as ourensanas, para nós, homes e mulleres de Ourense, haxa proxectos de envergadura do Goberno galego, non? Proxectos realmente transformadores, que non sexan simplemente maquillar ou reparar. E o Goberno sí que aposta por esta cidade que hai que recordar é a terceira cidade de Galicia e os ourensanos e os ourensanas merecemos estas inversións. Nada máis. Buenos días a todos otra vez. Bueno, la obra de Parque Canedo es, como dijo el alcalde, el proyecto más grande que ha hecho a nivel municipal el Concello. Es bueno, un proyecto que fue muy complejo de sacar adelante, se licitó como proyecto y obra, y básicamente va a constar de una piscina en la parte superior que rondará los 800 metros cuadrados, tendrá una zona de chapoteo y luego la piscina más grande.
con una zona de vestuarios también de un edificio que era semisoterrado de 500 metros cuadrados. Además contará con 3 zonas de juegos, una infantil para niños más pequeños, otros para una edad mediana, y también una zona de biosaludables. Además contará con una pista deportiva y también contará con un parking, que fue la parte que fue presentada a los fondos Next Generation, que servirá sobre todo para complementar el parking que hoy en día está saturado de la estación de Renfe, con 319 plazas y que será un parking público. En total son unos 20.000 metros cuadrados y ahora le doy paso al representante de la empresa, al director de Petrolan, que es una empresa 100% orensana, y nos va a dar algún detalle más técnico. Bueno, la actuación son 20.000 metros cuadrados en 3 zonas principales, uno el parking, que consta de 8.000 metros cuadrados y 319 plazas. La segunda gran actuación es la piscina y el vestuario, que son más de 700 metros cuadrados de piscina, dividido entre adultos y niños, y 500 metros cuadrados que están debajo de esta pérgola de vestuarios habilitados. Y luego la tercera actuación grande es toda la zona de jardines y parques, cuyas zonas principales son las 2 juegos infantiles de muy gran tamaño para los 2 tramos de edades, la pista polideportiva, la zona multiusos, ¿vale? Entonces en eso consiste básicamente la obra.